Cúmprese un ano do crime de Antonio Costa, o carniceiro da Praza de Abastos de Santiago que morreu dunha malleira cando chegou a traballar ben cedo. O xuízo arranca o 26 de xaneiro. O xurado popular terá que decidir se o Muñico, como se coñecía, tivo opcións de se defender do ataque dos dous detidos. Homicidio para a Fiscalía, asasinato para a acusación. Asesinato por unha alevosía sobrevenida e incluso entendemos que tamén existe a característica de ensañamiento, porque creo que os feitos son realmente o que merecen. É un delito de lesión segundo a defensa dos dous acusados, dous mozos de orixe venezolana que están en prisión dende aquela desgraciada madrugada. Kevin Martín Guillén e Carlos Eduardo Yepez enfrontanse a unha pena de 16 anos polo último crime que conmocionou Compostela, unha cidade de poucos sobresaltos deste calibre. Antonio Costa, o Muñico, era unha persoa recoñecida con anos de oficio ao lombo. O mercado perde un valor importante, un atractivo importante, porque ese conocemento que arrastra a familia Muñico estaba depositada en Antonio. Comprar carne podes comprar en calquer sitio, pero a carne dun artesano como él, non. Mi padre era unha persona que iba todas las mañanas temprano a la plaza porque era su vida, era su hobby, sus clientes eran su segunda familia. Nunca, nunca, nunca la violencia es la solución. Menos aínda unha discusión que nunca debeu pasar do intercambio de palabras. Pero que pasou logo aquel 12 de novembro de 2024? O testemunho con máis valor no que se apoia o fiscal é o do garda de seguridade da praza, que tamén resultou ferido cando quixo axudar a vítima. Segundo o seu relato, Muñico encarouse cos seus agresores fora do recinto, pero a pelexa endureceuse dentro, onde forcexaron. O carniceiro colleu un cepillo con pau supostamente para se defender, pero todo virou na súa contra. Carlos Yepez golpeouno con forza e tirouno ao chan. Cando tiña inmobilizado o seu compañeiro, Kevin Guillén, deulle alo menos 2 golpes coa barra de ferro do cepillo de limpeza. Puideron ser definitivos. Segundo contou o vixiante, escoitou que Carlos Yepez dicía "matástelo". Entendemos que é unha acción, é unha única acción feita por dúas persoas, a su ciencia e conciencia, é dicir, colleron a este home, ademais dunha forma absolutamente salvaxe, e foi necesaria a acción de un para que o outro tamén a levase a cabo. A autopsia confirmaría despois que Antonio Costa morreu dunha lesión no cranio e outra no cerebro. O xurado popular terá que decidir se tivo opcións de se defender ou non. O xuízo comezará o 26 de xaneiro, un ano, 2 meses e 14 días despois do crime.